Las entidades que van a disponer del financiamiento para poder sostener estas plazas, pero un compromiso liderado de Galicia en materia de vacinación, tanto eso crónicos. Este ano, recordo, aumentou o orzamento destinado á cuestión de moi boa nova e, de logo, creo que un refrexo da pusanza de moitos sectores económicos en Galicia. Volvemos a bater un récord de vendas ao exterior, 31.000 millóns de euros, moi notable se comparan unha suba do 3,3%, moi notable en comparación coa suba do conxunto do Estado, que apenas do 0,2%, e as importacións, que tamén é importante nestes casos, mantéñense dun xeito estable. Por lo tanto, temos unha balanza comercial en Galicia moi positiva e a día de hoxe máis do 8%, cerca do 10% das exportacións que se producen en España son exportacións de origen galego. Por lo tanto, creo que é unha moi boa nova. Isto tira de economía e o que hai que facer nun mundo cada vez máis complexo e con máis conflitos, seguir traballando para que isto sexa así pese ás ameazas que pode haber no horizonte.